Falemos da Rede Provincial de Bombeiros, do presuposto do consorcio que rexirá os parques e da marcha das obras nos 5 concellos que contarán con instalacións. O Plan Estratéxico da Provincia, o Centro de Orientación Laboral do Concello de Lugo e a xornada sobre Ramón Piñeiro completan hoxe o noso sumario. Comezamos. Sexan benvidos. O consorcio que xestionará os 5 parques de bombeiros da provincia conta para este ano cun presuposto de máis de 3 millóns de euros. O pleno deste consorcio reuniuse por segunda vez no Pazo de San Marcos desde que se constituíu no mes de febreiro. En total, Xunta de Galicia e Deputación de Lugo levan investidos no actual mandato do Goberno provincial 9,5 millóns de euros na posta en marcha da Rede Provincial de Bombeiros. O presidente da Deputación de Lugo presidiu este luns o segundo pleno do Consorcio Provincial de Bombeiros, no que a Xunta de Galicia e a Institución Provincial aprobaron un presuposto de máis de 3.100.000 euros para este ano. Xa temos a solvencia económica que dan a aprobación dunhos orzamentos, por certo, por unanimidade, nese consorcio, donde, como saben, está a Xunta de Galicia, donde está a Deputación Provincial e donde están alcaldes, donde van a ter nos seus concellos as sedes dos parques da Rede Parques Provincial de Extinción de Incendios desta provincia de Lugo. O pleno do consorcio aprobou o cadro de persoal que inclúa a contratación de 104 traballadores para dotar os 5 parques de bombeiros da provincia. Segundo as provisións e o compromiso inicial de Xunta e Deputación, a Rede Provincial de Bombeiros estaría en funcionamento a finais deste ano. Fixemos o investimento necesario, cumplimos, como di o presidente sempre, fixemos os deberes, e, finalmente, a Diputación e a Xunta foron quen de facer que a provincia de Lugo cambie completamente o seu sistema de xestión de emerxencias. Na actualidade, dos 5 parques comarcais están en fase de construción os de Chantada e Sarria. En Viveiro e Vilalba están a piques de iniciarse as obras, mentras o de Barreiros continúa pendente da concesión da licencia municipal para a súa posta en marcha. Que isto é un trámite que ten que axilizar o alcalde de Barreiros. Parece que, en vez de arrimar o ombro, traballar todos conxuntamente para que isto seña unha realidade, pois parece que está a poñer dificultades e trabas para poder ter esa licencia e poder facer de unha forma efectiva a apertura do parque. En Sarria, o remate das obras do parque está previsto para finais deste verán. Primero hubo la aprobación del proyecto que se presentó en el ayuntamiento, hubo la concesión de licencia y a partir de ese momento se iniciaron todas las licitaciones y una vez consumada la licitación comenzaron las obras. As ventaxas da creación dos parques comarcais non pasan desapercibidas en Drameirán de parte dos veciños do municipio. Ter un parque comarcal de bombeiros para todo tipo de incendios, escarcelacións e todo o que pode acontecer, pois, sin lugar a dúbida, é beneficioso para o povo. Sarria é unha población bastante amplia, creará puestos de traballo tamén, e se pasa algo non terás que depender dos bomberos de outros sitios. A mí me pasó en casa, gracias que estaba un coche de camión de incendios, a muy cerquita al lado, y bueno, no me ardió la casa. Y por eso yo creo que eso es una cosa buena. Estaba hecho el cosque que tienen para los cerdos, para la feria, y entonces pues tirarlo con la lástima, porque había sitio para poderlo hacer de otro mejor. A pesares das críticas xurdidas desde a oposición municipal, a ubicación do parque no campo da feira foi a opción defendida desde o primeiro momento polo alcalde Claudio Garrido. El mercado de porcino prácticamente está finalizado, acabado. Con una nave que nos queda es más que suficiente para hacerlo y entendíamos que era irrenunciable el que comenzaran las obras del parque de bomberos y comenzar inmediatamente. No podemos esperar a un suelo industrial que podría tardar, en el mejor de los casos, un año, año y medio, y en cualquier caso estaría fuera del casco urbano. A Fundación Carlos Casares achegou esta semana a Lugo unhas xornadas dedicadas a Ramón Piñeiro que clausurou o xoves o académico Xesús Alonso Montero cunha emocionada peza de oratoria sobre a relación co que foi unha das figuras clave da Galicia da segunda metade do pasado século. Nas xornadas participaron, entre outros coñecedores e amigos do escritor, Víctor Freixanes e Gerardo Fernández Albor.
Múltiples caras coñecidas da literatura galega e da política puidéronse ver durante estes días no Salón de Actos do Pazo de San Marcos, onde tiveron lugar por primeira vez as xornadas na lembranza dunha das figuras claves na historia política e cultural de Galicia, Ramón Piñeiro na Galicia do século XX. Xa nos primeiros pasos da democracia, Piñeiro contribuiu á normalización política do galego, facendo da nosa lingua un patrimonio común. O seu traballo axudou a acadar a cooficialidade do galego, que desde a primeira legislatura foi o idioma do Parlamento e da Xunta de Galicia. Pola súa dedicación a prol do idioma, a Real Academia Galega adicou este ano o Día das Letras Galegas a este ilustre lucense como impulsor da normalización do galego nunha época influenciada polo franquismo, na que falar de Galicia era nadar a contracorrente. Hai dúas figuras que orientan o discurso do galeguismo no século XX. A primeira é Castelao, ata o ano 1950, e a segunda Ramón Piñeiro. Nas xornadas que foron organizadas pola Fundación Carlos Casares, en colaboración coa institución provincial e que acolleron a un gran número de público asistente, fíxose un percorrido polas múltiples facetas da vida e obra deste relevante persoaxe, co fin de dar a coñecer ás xeracións máis novas o rol de Piñeiro como editor, galeguista, político, filósofo ou literato. Si alguén en Galicia poidera escribir unhas memorias auténticamente significativas da nosa última historia, precisamente sería Ramón Piñeiro, de ter o vagar de facelo con toda a comodidade e con toda a disponibilidade. Aqueles que tiveron a oportunidade de coñecer a Ramón Piñeiro din que era un home idealista cunha visión moi realista do mundo que lle rodeaba. Esa filosofía de vida quizáis foi o seu segredo na súa aposta porque Galicia evolucionase cara á autonomía moderna na que hoxe vivimos. A detección de presuntas irregularidades económicas moveu os responsables da Deputación de Lugo a abrir unha investigación sobre a Fundación Centro Superior Cinexético e Piscícola de Galicia. O anuncio o fixo este mércores o presidente da institución provincial co fin de velar polos bens e intereses dos lucenses. O inicio de embargo contra a Fundación do Centro Superior Cinexético e Piscícola de Galicia, comunicado pola Axencia Tributaria, espertou na Deputación de Lugo a primeira alarma sobre a situación económica desa entidade. A constancia de talas de árbores masivas nos terreos provinciais e o estrago dos accesos ao pazo, supostamente provocados polo tránsito de maquinaria pesada utilizada na deforestación da finca, motivaron a intervención da institución provincial. Todo este procedimento o que alberga a intención da propia Diputación é preservar eses bens que no seu día se aportaron a esa fundación, que son nada máis e nada menos que 200 hectáreas de terreo, non? E, ademais, que, como saben, a propia Diputación ten instalacións ali o Museo do Pazo de Tor. Co fin de aclarar a situación e evitar o menoscabo do patrimonio que no seu día cedeu a institución provincial a Fundación Tor, Gómez Besteiro asegurou que informará a Fiscalía de Lugo de todos os pasos que desde o organismo provincial se vayan dando para clarificar a situación. Vai haber luz e taquígrafos e máxima transparencia neste proceso, porque nosotros estamos dispostos a chegar ata o final, e isto é importante que a xente o saiba. Cando se constituíu no ano 2003 a iniciativa da Deputación Provincial e a Consellería de Medio Ambiente, a Fundación recibiu máis de 2.300.000 euros e 200 hectáreas de terreo provincial. A isto hai que engadir as aportacións anuais dos patronos e os supostos beneficios pola tala de árbores, entre outros ingresos.